Bueno, pois levantabaste, se era no brao, xa te chamaban, Miriño, levántate, que despois hai que ir fazer este traballo, despois moscan as vacas, e despois descansamos un pouco ao mediodía. Os maiores descansaban, os novos, despois brincábamos, que ibas descansar, nin que xuntabaste cos outros rapaces, e despois, bueno, quer dizer, cando acababas a tarea ao mediodía, viñas, xantabas, comías algo, descansabas un pouco e e despois empezabas outra vez a rutina da tarde, según permitira o sol, se era no brao que cantaban 8, empezabas ás 5, hasta as 10 ou as 11 da noite que volvías para a casa, xantar, ou se a cenar, e para a cama. Daquela, se viñas moi sucio, lavabaste un pouco por parroquias, que cuarto de baño non había. Lavas un pouco os pés e un pouco a cabeza, e escada ao corpo quedaba como un San Benito, pero era así. E por outro día era o mismo. As semanas eran de 6 días. E ao domingo un pouquinho diferente, pouco. Daquela non era dicir, chegou o viernes e acabei de traballar, que era sesión continua. E no inverno, pois, non se madrugaba tanto porque o tempo non o permitía, nin había luz, non se vía, bueno, levantabaste un pouco máis tarde. Cando se facía mal, chovía, como a hoxe, ibas á escuela. Se non, xa tiñas que quedar para ir traballar ao campo. Malamente ibas 3 meses á escuela en todo o curso.